día bonito. O pasar as horas esas non mortas, porque o sentido e o traballo está aí, non? Pero sí, o estar buscando, e o mellor que moitas veces desilusionadamente non atopas nada. Ou aquilo que querías buscar en aquilo non atopache, non? E depois, o mellor, outro día, buscando outras cousas, pois sí, atopas, non? Entón, é unha satisfacción darvos as gracias por transmitirnos todo isto que está aí. Eu simplemente reconocelo, desde o Concello, para todo o equipo de goberno, así xo transmitimos, incluso meus compañeiros, por exemplo, que temos aquí Esperanza en estes momentos, tamén xo transmite, sendo de corazón, porque así o temos falado moitas veces, que é un traballo que faz, non? Tanto nós do grupo do traballo, non? Que estamos facendo, tanto como PSOE como Bloque, somos compañeros da nosa corporación, sei que xo agradecen e sei que están aí presentes, e sei que, como a nós, axudaránche en todo o que poidan a toda disposición. Eu simplemente non teño máis que dicir, simplemente temos un pequeno detalle que nos gustaría, como todos os anos, poder facer ese viaxe que facíamos a uns sitios ou outros, neste caso Santa Tecla, pero este ano tomamos, non, mellor equivocadamente, non o sei, pero sí responsablemente tomamos a decisión, non só valorada por mí, senón por máis persoas, de non facela. Non facela polo riesgo que estamos vendo en estes momentos, non nos están gustando as cousas como nos gustaría que fora. Cando plantexamos, si vimos que se podía facer, si vimos que había unha certa tranquilidade en canto ao virus, pero, claro, vimos que levamos agora 15 días que máis, en estes momentos os medios de televisión, acabo de ver fai un momento, se están suspendendo muchísimas cousas por todos os sitios. Primeiro, creo, ante todos vós, é a saúde de todos nós, a prevención. Non quero dicir que con isto se queda aí e non se volve a facer, non. Isto, en estes momentos, hai que reconocelo, transmitimos que ou creemos que non se debía facer, creemos honradamente que habrá que esperar outro momento, pero sí que se vai facer. E se non, a ver, Samu dirá, xa me tirará das orellas, vai dicir, oye, isto quedou aquí no tintero e hai que facelo, porque creo que é de valor, eu creo que é de agradecimento facelo, porque, bueno, o que facemos nosotros culturalmente sempre se aprende moitas cousas, eu creo que é necesario para todos nós estar aí. Simplemente, vou repetir, darvos as grazas a todos, a ver, a corporación, a todas as persoas, porque isto, sin haber, e sin todos vós, mas todos os que están véndonos a través dos medios, non sería posible, de verdad. Moitas grazas a todos. Boa tarde, mil disculpas polos problemas técnicos, pero é isto que tengo directo. Pola mañá todo funcionaba perfectamente, pero claro, foi pola mañá, xa pasou moito. Entón, pois nada, agradecer todas as palabras por parte do Concello. Realmente é un privilexio poder traballar onde vives, onde te criaches, onde naciches. Se che gusta este mundo e che dan a oportunidade de poder investigalo e traballalo, pois é fantástico. Mañá teremos moitas máis cousas de que falar coa presentación, pero, bueno, simplemente agradecer iso, agradecer todos os colaboradores que están detrás das xornadas, porque si eu son a cabeza, é certo, figuro nos papeles, pero Felipe de Basa, que temos aí, coa Universidade detrás, Roberto Reigosa, Patricia Otero, son xente que nos axuda, que tira por nós e que colabora no día a día, aparte de toda a corporación municipal que nos apoia, e hai representantes da mesma. Agradecerlle tamén a esta xente que está aquí hoxe a miña esquerda, a todos os ponentes que foron pasando por aquí, que a verdade pasan prácticamente, desinteresadamente, veñen encantados a poder expoñerle a xente o que fan, a que se dedican, que investigan, para con iso achegar un pouquinho máis a profesión e os resultados desta investigación que moitas veces se quedan nos ámbitos académicos, nos ámbitos profesionales, a todo o mundo. Bueno, creo que levamos moito aprendido de todos os que pasaron por aquí, espero que polo menos outros 20 anos máis, non? E despois xa pediremos. Así que nada, bueno, toca a min un pouco falar tamén do programa, como todos os anos. A parte da charla de hoxe, mañá pola mañá teremos unha pequena visita guiada a un novo museo que montamos en Mondoñedo, hai
na Fonteveña, na parte de atrás da Fonteveña, nas bóvedas, no sitio da captación de auga, intentando 4 paneles, casi literalmente 4 paneles, referenciar o que son as traídas de auga en Mondoñedo, as traídas de auga potable do século XVIII ao século XXI. Sí, temos un tubo de PVC para que se sepa cal é do século XXI, non é arqueolóxico, pero é o final da secuencia. Nada, con as pinceladas de información sobre esas traídas de auga, todo moi básico, espacio moi pequeno, e a idea era amosar, empezar a encetar o tema para que se poda seguir investigando, para que se poda seguir valorando, e para que a xente sepa un pouquinho máis do que é o seu patrimonio e a súa historia. Pola tarde teremos unha conferencia, unha pequena presentación de conferencia de un libro que é meu neste caso, sobre as orixes de Mondoñedo. Intentamos meter en algo menos de 200 páxinas uns 10.000 anos de historia, o sea, nada importante. E despois ainda de apéndice lle metimos algunha cousiña maior traballo arqueológico que se foron facendo as épocas que poden servir a outros investigadores que traballan esos época moderna, época cultural, época contemporánea, que les pode servir para as súas investigacións como un contrapunto ou unha afirmación do que eles na documentación están a ler. E nada, o domingo, como dixo aquí o señor alcalde, pois non teremos visita, cousa que neste caso estamos todos de acordo, creo que a opción máis axeitada. O dito, podemos equivocarnos por ser demasiado alarmistas, pero a situación entendemos que ya tenemos moitos máis anos para seguir facendo visitas, xa iremos esas visitas máis adiante. Nada, sin máis, moitas gracias por vir, espero que disfrutedes da charla, que disfrutedes outra vez da presencialidade, da gusto ver caras coñecidas ou ver caras novas. E nada, paso a presentar ao compañeiro que temos hoxe aquí, Lino Gordoso López, arqueólogo, licenciado no 2005, leva traballando no mundo da arqueoloxía, licenciado no 2005, antes, 2005, sí. Leva traballando desde o mundo da arqueoloxía desde o ano 2006 a nivel profesional, unha persona que traballou no Castro de Vigo, no xacemento da Lanzada, dirixiu intervencións no Castro de Vigo, no xacemento da Lanzada, na vía romana de Brandomín, no Castro de Borneiro, levou a cabo controis de impacto cultural en infraestructuras como, por exemplo, as do AVE, tan de moda nestos días, liñas eléctricas, estradas, etc. O sea, todos os controles que son o día a día da arqueoloxía. Sigue investigando, sigue se formando, ten a suficiente investigadora, doctorando no ano 2010, porque creo que é unha persoa moi axeitada para falarnos diso que está aí hoxe, da arqueoloxía profesional hoxe, porque é un arqueólogo profesional. E, bueno, o máis importante, pasou polo Castro de Zoñán, claro, eso, dende logo, foi o mellor que tivo nestes últimos anos. Nada, un amigo que creo que nos vai a gustar a todos o que nos diga, e nada, xa lle dou paso, que xa está ben influencioso. Gracias por estar aquí con nos, Lino. Bueno, boa tarde a todos, gracias por vir, por asistir nestes momentos que son difíciles para todos, como dixo o señor alcalde e Abel. Quero agradecerlle ao Concello de Mondoñedo esta invitación, tamén especialmente a Abel Vigo, que como el dixo, igual non todos saben o que pasou en Mondoñedo fai anos, pero varias xeracións de arqueólogos actuais de Galicia formáronse aquí. Abel dirixiu as excavacións no Castro de Zoñán durante moitos anos e daqui saíron arqueólogos moi bons. Todos eles seguimos tendo relación, como despois veremos, somos poucos arqueólogos en Galicia, non sempre ben avenidos, pero os que estivemos en Zoñán somos unha piña, levámonos moi ben e recordamos con moito cariño a nosa estancia en Mondoñedo, no meu caso 2001-2005. Que despois explicarei un pouco, por aí alguna foto. Por iso, para min, vir a Mondoñedo a parte dunha honra, pois recordar vellos tempos. Bueno, xa nos pasan. Neste caso non veño a falar de ninguna das miñas investigacións, senón que Abel, cando me propuso vir a estas jornadas mindonienses, pois explicar un pouco ao público en xeral que é o que facemos os arqueólogos, porque evidentemente hai sitios que todos coñecemos,
Exipto, Mérida, Tarraco, que a presencia dos arqueólogos quizáis é máis evidente, pero hai lugares de Galicia onde isto a veces non é así. Podemos pensar que os arqueólogos traballamos en sitios concretos, pero como veremos, traballamos en xeral por todo o territorio. E por iso vou a falar, escollín este título, Arqueoloxía Profesional hoxe, para facerlles un pouco unha visión deste panorama que seguramente moitos descoñecen. Este é o meu currículum, como dixo Abel, pois son licenciado, estudiei na Universidade de Santiago de Compostela, a miña especialidade é o mundo da cerámica, pero un arqueólogo ten que saber un pouco de todo, a verdade. Temos unha formación continua, moi ampla, a parte da miña labor profesional, traballo nunha empresa de arqueoloxía, servicios arqueolóxicos, dende o ano 2006. Tamén sou representante sindical, que me honra representar os meus compañeros de traballo a nivel laboral. E, como digo, a miña primeira excavación pois, foi no Castro de Zoñán. Pelei as miñas primeiras armas arqueolóxicas aquí e levo eso con bastante orgullo, a verdade. Trouxe unha boa foto do que é o traballo nunha excavación arqueolóxica. Isto foi a campaña 2005 no Castro de Zoñán. Estamos con os compañeros aí na escombrera. O traballo de arqueólogo é unha formación universitaria de 5 anos. Seguramente a maior parte de nós temos pois, cursos de doutorado, estudos de grado, de máster, pero ao final é un traballo físico tamén. Non quero decir que estamos todos como deportistas profesionales, pero hai que mover terra. A verdad que no meu caso é algo vocacional, sempre quixen ser arqueólogo dende pequeno, intentei facer todo o posible por acadar, pois, sexa na investigación, na universidade, ou por onde me levou a vida, que é a arqueoloxía profesional. Como digo, esta é unha foto de Zoñán. O traballo aí foi intenso, a verdad. Tiña unha outra foto, non sei se algo pasa. Bueno, se continúo. Para entender en que consiste ser arqueólogo tamén hai que saber en que consiste a arqueoloxía en sí, non? Como ciencia ou ciencia auxiliar da historia, como se define en algúns países, non é unha ciencia senso estricto, nace a mediados do século XX. Dando resposta pois, a unha serie de obras de infraestructuras que acaecían, sobre todo en Europa, en la que moitos países necesitaban recuperar os restos do pasado que durante moitos anos estiveran pois, de soslayo ou olvidado. Non? Todo isto remata, digamos, na creación da arqueoloxía profesional, sobre todo na década dos anos 80, cando cada país comeza a dotarse pois, dunha legislación que lle permita regular como xestionar o patrimonio. E para iso necesita crear unha infraestructura administrativa, pero tamén os traballadores que xestionen a pé de campo. No caso do Estado español, a Lei de Patrimonio Histórico data de 1985, é algo tardía con respecto a outros países europeos, pero temos que darnos conta dunha cousa. A anterior Lei de Patrimonio data da Segunda República, o sea, do ano 33 ao ano 85 non se xestionou digamos, con legislación o patrimonio. Entonces estábamos nunha especie de buratos en fondo no que cabía calquera intervención. É dicir, en dos anos 30 entendíase a arqueoloxía e o patrimonio dunha maneira, durante 50 anos, prácticamente, non cambiou, non mudou nada. O que supuso unha perda bastante considerable do noso patrimonio. Tanto é así que, por exemplo, a Dama de Elche, entre outras cousas, puido ser vendida a Francia por un particular, cousa que hoxe en día pues, non teria sentido. Coa creación do Estado das Autonomías, Galicia dótase dun corpo legislativo, tamén tardíamente, no ano 95, que é a Lei de Patrimonio. 2 anos despois regula a propia actividade arqueolóxica, no ano 97, no que se especifica toda a serie de actividades, de labores que ten que facer a Administración para proteger o seu patrimonio. De feito, no 2016, a Xunta de Galicia volve a elaborar unha nova lei do patrimonio moito máis actualizada, xa acorde os tempos que corren,
dando relevancia a algo que é evidente, non? A arqueoloxía, o patrimonio en Galicia, ten unha importancia moi grande, non só o Camiño de Santiago, todo o patrimonio en sí, que despois veremos un pouco máis polo miúdo, recollendo pois eso, a normativa UNESCO, a normativa da Unión Europea máis actualizada. Vale. Aquí ven un pouco o que decía ao principio, non? Que consideramos como un arqueólogo? Pois un arqueólogo, non somos moitos, insisto, é aquela persoa que traballa cos restos do pasado, non? Tanto materiais como estruturais, óseos. A meirande parte de nós somos licenciados ou graduados en Historia, sobre todo os que ocupamos os cargos máis altos das intervencións, directores e técnicos. Pero tamén existen outras categorías como auxiliares ou especialistas de ciencias afíns, péxase edafólogos que estudian os tipos de terra, topógrafos, debuxantes e, sobre todo, restauradores e conservadores, que son os que afianzan as estruturas ou as pezas que nos quitamos da terra. Como digo, a veces non se entende ben que é un arqueólogo, de como se chega a ser un arqueólogo no Estado español. Pois, ben, é complicado porque o Estado das Autonomías creou unha maraña na que cada autonomía pode regular, digamos, os estudios académicos. Entón, ainda que a maior parte somos licenciados en Historia, que as especialidades propias, de Historia, Arqueoloxía e Historia Antiga, hai universidades propias de Arqueoloxía, veremoslo agora, e incluso aparecemos como ciencias auxiliares dentro de Historia da Arte, como pasa en Andalucía. Con este mapa quero reflexar un pouco o que digo, non? A dificultade de discernir, saber quen é un arqueólogo dependendo da comunidade autónoma. Por exemplo, en Cataluña teñen dúas universidades que imparten o grado, antigamente licenciatura, de arqueoloxía propia. A Universidade Complutense ten o grado propio e algunhas tamén en Andalucía, pero, insisto, non todas, algunhas estamos inseridos noutras carreiras. E chamo a atención que en Portugal teñen estas 5 facultades de arqueoloxía. É un país moito máis pequeno, pero teñen bastante máis claro que é un arqueólogo que o que pasa en España. Incluso teño o Instituto Politécnico de Tomar, onde imparten mesmo un FP de auxiliares de arqueoloxía, cosa que aquí en España por agora non temos ainda, ni sospeitamos que algún día cheguemos a eso. Unha vez que somos arqueólogos, que temos os estudios que nos capacitan para exercer a actividade arqueolóxica, temos varias saídas. Evidentemente, moita xente que se dedica á investigación permanece nas universidades, cousa que a veces non é fácil, porque a día de hoxe as becas de investigación son reducidas. Entón, moitos nos vemos abocados pois a traballar fora da universidade, fora da investigación. Existen dous ámbitos, sobre todo. A propia administración, no que o Corpo de Arqueólogos da Xunta DXPC, Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, regula todo o que é a administración arqueolóxica da comunidade autónoma. Despois temos concellos nos que o patrimonio histórico-artístico ten tanta importancia que tamén se dotaron durante os anos 90 de arqueólogos municipais. Evidentemente, Lugo é un dos casos máis senlleiros, tivo hasta 3 arqueólogos municipales ao mesmo tempo. Despois existen algunhas deputacións provinciais que contan tamén con arqueólogos para as súas propias labores, pero tamén existen empresas semipúblicas que, sobre todo no ámbito da obra pública, tipo parcelarias, por exemplo, Traxatec, do grupo Traxa, tamén ten arqueólogos propios para a xestión de parques eólicos, concentracións parcelarias, repoboacións, e a última pata semipública serían as fundacións, que nos últimos 5 anos tiveron gran importancia na contratación de profesionais para poder xestionar tanto o patrimonio que eles posúen. Quero recordar, por exemplo, a Fundación Camilo José Cela, ten unha persona neste eido, como fundacións a nivel local que o que pretenden é, a base da xestión patrimonial dun arqueólogo, favorecer ese ámbito local, o típico castro parroquial
lo que se monta unha fundación para poder xestionalo administrativamente. Pero a meirande parte, con moita diferencia dos arqueólogos de Galicia, traballamos en empresas privadas. Somos empresas que ofrecemos servicios arqueolóxicos, ahora mesmo somos 14 en Galicia, 14 empresas, e que no seu momento, xa non, chegamos a ser 115 profesionais, tanto asalariados como autónomos, dun total de 2.200 en todo o Estado. Quero chamar a atención o baixo nivel de profesionais con respecto ao resto do Estado, pero saberemos como noutros países, con respecto a outros países, incluso é peor. Dentro desta actividade arqueolóxica, a xente normalmente vincula, venos, vislúmbranos escavando. Penso que o cine, a televisión, non é que nos fixera moito dano, pero sí que ofrece unha visión dos arqueólogos pois un pouco idealizada, porque realmente nós formamos parte das obras civiles, das obras privadas, e quizáis o campo no que actualmente máis arqueólogos estamos traballando é no que chama controles e seguimentos. Cando unha administración quere facer un trazado viario, por exemplo, unha autoestrada novo, un trazado ferroviario como o AVE ou un parque eólico, sempre hai un arqueólogo. De feito, nós estamos sobre o campo, traballando sobre o campo, incluso antes de que se autorice a facer un parque eólico. Por qué? Porque a legislación di que temos que garantir a conservación dos bens. Todos os meses temos algún problema no sentido de temos que mover unha carretera, tivemos que desviar o AVE en varios puntos, ou temos que prohibir a situación dun aerogenerador nun alto dun monte onde hai túmulos, por exemplo. Iso é o pan noso de cada día dos arqueólogos, discutir coas administracións ou cos particulares de por que debemos conservar o patrimonio, ainda que ao fin e ao cabo é a Dirección Xeral de Patrimonio quen decide que se conserva e que non, evidentemente o noso código deontolóxico sempre nos leva a primar a protección do patrimonio. Nun segundo punto, por orden de volume de traballo, está a excavación ou as sondaxes en xacementos. Isto dase sobre todo nos últimos anos en ámbito urbano, nunha población, un casco histórico, como pode ser Mondoñedo, por exemplo, están delimitadas as áreas nas que poden aparecer xacementos. Previamente a construción dun solar nun casco histórico, normalmente facemos unha excavación ou unhas sondaxes para saber que o que hai debaixo do terreo. Podo decir que nun 40% das intervencións que facemos personalmente na nosa empresa atopamos restos. Non sempre con 20 ou é posible conservalos, pero o noso traballo consiste en documentalos, canto menos. A terceira pata en volume de traballo é o que chamamos prospeccións. O que decía antes, previamente a construción de grandes infraestructuras ou pequenas obras, sempre a Dirección Xeral de Patrimonio solicita unha prospección. A prospección sirve para, sen alterar aínda o terreo, unha estrada, sen empezar a obra, os arqueólogos imos primeiro para ver se existen restos non catalogados hasta o momento e poder discernir tamén se existen a distancia o impacto que terían as obras sobre ese xacemento. De aí que moitas veces teñamos que mover algunha estrada ou paralizar algunha obra hasta que se tome unha decisión de maior calado. Normalmente non sobrepasa a nós. Non vou decir os políticos, pero sí que a administración quen toma as decisións finais. E por último, algo que todavía en Galicia é algo residual, pero que está collendo bastante pulo nos últimos anos, son estudos de materiais de excavacións antigas, por exemplo, ou materiais depositados nos museos que a veces chegan sen un contexto claro, e tamén estudos históricos de determinadas áreas. Isto ven a colación de que, sobre todo, o Camiño de Santiago. Todos somos conscientes de que o Camiño de Santiago é un gran xerador de riqueza cultural e, sobre todo, turística para Galicia e para outras zonas do norte de España. E sí que está habendo certo conflicto entre a existencia de novos camiños de Santiago, todo o mundo quere un Camiño de Santiago pola súa casa, e o valor histórico, o coñecemento histórico que temos da existencia deses camiños. Este é un problema
que igual non todo o mundo é consciente, pero a nós estamos levando a voltar os arquivos, a fotografía, a planimetría antigua, e intentar discernir se iso é así. Vale? Non todos os camiños que existían no século XVII son camiños de Santiago, evidentemente. Como dixen ao principio, Galicia ten a súa importancia arqueolóxica dos últimos 30 anos medrou moito. Vale? Ten o seu sentido se pensamos que existen 18.000, algo máis de 18.000 xacementos catalogados a día de hoxe no que é a Comunidade Autónoma de Galicia. Algúns deles son só acuáticos, pero tamén nos contamos, o que convirte a Galicia nunha das 3 rexións da Unión Europea con maior densidade de xacementos arqueolóxicos por quilómetro cuadrado. Vale. Isto, desde a óptica dun arqueólogo, é moi boa, pero desde a óptica dun constructor ou dun ingeniero de caminos é un dolor de cabeza. Porque a veces trazar unha estrada por un entorno dun val, por exemplo, xera moitísimos problemas. Pontes antigas, castros, mámoas, compatibilizar a obra pública, os intereses privados coa conservación do patrimonio, insisto que é algo que aínda non temos ben definido. Estes 18.000 xacementos están recollidos a día de hoxe no que se chama Catálogo dos Xacementos Arqueolóxicos de Galicia, que forma parte do que o Rexistro da Consellería de Cultura, a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Vostedes poden consultalo desde fai un par de anos, por fin, en aberto, o que se coñece como visor do Plan Básico Autonómico, que non deixa de ser un visor, como pode ser o SICPAC, non que unha das capas, a última, insisto, a última, é patrimonio cultural. Nel están situados, con bastante exactitude, na maior parte dos casos, os xacementos de Galicia. Poden descargar, pinchando sobre eles, unha información básica. Información básica que a veces non é convinte, porque, lamentablemente, sempre que trascende a existencia dun xacemento arqueolóxico moi potente, estamos preocupados polo espolio. Nos últimos anos multiplicouse a actividade expoliadora, grazas a Amazon e a venta de detectores de metais, pois a verdade que existe un problema grande de afección sobre certos xacementos, sobre todo castros, nos que se actúa dunha maneira irresponsable, con pouca ou nula ética, buscando pezas metálicas que moitas veces non teñen máis valor que o valor histórico, non existen grandes tesoros de monedas que se poidan identificar, sobre todo porque en Galicia a potencia edáfica do terreo é tan grande, varios metros de profundidade, que os detectores de metais non funcionan. O único que conseguimos con un detector de metais nun castro é facer furados e estropear os xacementos. Bueno, debido a cousas como esta, existe unha protección de facto de todos os xacementos coñecidos. Normalmente, esta protección devén da normativa municipal, os concellos dotanse de plans xerais de ordenación municipal, nos que se delimita a existencia de xacementos e outros elementos como poden ser arquitectura civil, religiosa, un ámbito de protección que é dobre. A protección chamada integral, que o propio elemento, se vemos un castro, é o castro, dende a muralla exterior cara ao interior, é un ámbito de cautela, que normalmente dende o ámbito exterior, é dicir, dende a muralla a 200 metros cara ao exterior. Iso normalmente é algo xenérico para concellos que non teñen plan xeral. Cando existe pode ser reducido, circunscribilo a unha estrada ou a un camiño, pero iso vai un pouco a delimitar onde se pode ou non podemos actuar sen autorización da Dirección Xeral de Patrimonio. É dicir, se ti tes unha casa dentro dun castro, evidentemente vas a ter que facer unha intervención arqueolóxica, se autorizan. Despois, outras figuras, como decía antes, para ámbitos de protección, son menores, son 100 metros para castelos, torres, pazos, e 50 metros para elementos etnográficos e religiosos, nos que incluímos, por exemplo, igrexas, cruceiros e mesmo os ríos cabazos, que, pois non saben, teñen protección integral dende o ano 73, ainda non había democracia, pero xa tiñan daquela unha protección
de 50 metros. Traigo aquí algúns exemplos do que estou a falar. Neste caso, o Plan Xeral do Concello de Noia, xusto no límite co de Porto do Son. Aquí houve unha problemática moi grande, porque ambos os concellos querían que o castro pertencese ao seu concello propio. Houve unha delimitación máis exhaustiva, finalmente está no Concello de Noia, e poden ver en ton carmesí que é o ámbito integral, de protección integral do castro, e punteado por fora o que é a protección exterior, non? De ámbito de cautela. Evidentemente, dentro do que é o castro non se poden facer actuacións non autorizadas de ningún tipo, e no ámbito de cautela só aquelas autorizadas pola Dirección Xeral. Traio aquí unha imaxe do visor do Plan Básico Autonómico de Mondoñedo. Poden ver o que é o casco histórico delimitado polo punteado alaranxado. Iso delimita, digamos, o que é a zona histórica de protección de Mondoñedo, e poden ver algúns puntos nos arredores, son sobre todo bens etnográficos, muiños, algúns hórreos e cruceiros, no que distinguimos ben o que é unha protección grande, masiva, dun xacemento do que é un ben etnográfico. Evidentemente, tiña que poñer algo de Zoñán para comparar, sobre todo, o que estou a falar. O Castro de Zoñán vese bastante ben nesta imaxe lida, vense as murallas, e todo o seu ámbito de protección de 200 metros que comparamos con elemento, digamos, de protección menor patrimonial, como en este caso unha capela ou unha fonte, 200 con respecto a 50 metros. Isto conleva un montón de traballo, quero dicir, todos sabemos que nos montes galegos, nas dorsais galegas de altura, son propicias para sentar aeroxeradores, están de moda, pero tamén, dende fai 6.000 anos, cando menos, hai mámoas. Entón, neste caso, este parque eólico, non sei se se aprecia ben, pero non está na parte alta da dorsal porque había 25 túmulos. Evidentemente, trasladamos 200 metros cara ao sur os aeroxeradores, porque non é que as mámoas molesten, levan aí 6.000 anos. O que molesta son os aeroxeradores que se queren poñer agora. Ese é o noso punto de vista, vamos. Supoño que as empresas de renovables non estarán de acordo, pero, bueno, neste caso primou o que é a conservación dos bens. Conservación que non só é o mantemento da estrutura, senón unha conservación visual da paisaxe. O impacto dun parque eólico, por moitos 25 anos que vayan a durar, que evidentemente non é así, porque se están renovando cada certo tempo, sobre todo, o que rompe é a armonía dunha paisaxe que, en algúns casos, eleva dende a prehistoria, non vou decir fosilizado, porque evidentemente vai haber piñeiros, eucaliptos, e vai haber camiños, pero sí que hai áreas de Galicia, como por exemplo a Serra da Groba, na zona sur de Pontevedra, onde auténticamente se poderían rodar películas da prehistoria, porque o que é a paisaxe conservada é espectacular, é digna desa época. E aquí traio unha foto dun compañeiro metido nunha toseira, porque a nosa actividade de prospección, como digo, é previa ás obras. E dende fai 15 anos, dende os incendios aqueles pavorosos do ano 2006, o que sí que vemos os arqueólogos é que a paisaxe galega está nun estado de abandono moi acuciante. Un dos problemas que xenera eso, evidentemente, é o noso traballo metido entre os tosos non é moi recomendable, porque aparte de non ver ben os xacementos nin o terreno, pois nos espiñamos. Como decía, as obras que están no entorno de xacementos arqueolóxicos, deses lugares onde hai restos do pasado, a veces non sempre visibles. Despois veremos algunhas fotos que vou a poñer, donde calquera persoa, incluso os arqueólogos, cando pasamos non vemos que hai un xacemento arqueolóxico, porque hai xacementos que chamamos en negativo, é dicir, son fosas escavadas moitas veces no sabre, na roca, que non son visibles superficialmente. De aí que a nosa presencia, os controles e seguimentos das obras, dos movimentos de terra, seren, ao cabo do ano, unha cantidade de novos xacementos bastante importante, máis do que a xente pensa. Por iso, a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, nas siglas de XPC, como dixen, acostuma a pedir
esa labor de control de moitas obras. Incluso a veces pode solicitar que cando son obras lineais, ainda que non afecten a xacementos próximos, pois que sí que se faga un control arqueolóxico. Neste caso sucedeu de xeito xa palmario co AVE. O AVE a Galicia xa se empezou fai moitos anos, como recordan todos, hasta o Luz non teremos AVE, pero comezou fai máis de 16 anos, trazouse de tal xeito que non afectara a xacementos arqueolóxicos. Intentouse evitar a paralización das obras ou a ralentización, polo menos, trazando liñas alonsadas das aldeas, alonsadas de xacementos. En así, a Xunta solicitou que o Ministerio de Fomento, da DIF, tivera un arqueólogo por tramo. E dende o principio apareceron restos arqueolóxicos. Era sorprendente porque áreas onde había baldíos, non había castros en kilómetros, non había mámoas, comenzaron a aparecer moitos xacementos en negativo, destes que lles falo. De feito, insisto, gracias a estes novos xacementos, tipo poblados, para que se fan unha idea, poblados indios, con estruturas perecedeiras, madeiras, non se coñecían en Galicia. Tiñamos montada a prehistoria, a descripción da prehistoria, en Galicia sen contar con algo que durou 2000 anos, que foi o método de vida de Galicia, que ainda a día de hoxe non está ben publicado, pero cambiou totalmente o panorama. Gracias a esas obras, a eses controis lineais, conseguimos identificar algo que, ademais, nos enche un pouco de orgullo porque os franceses, en Francia, están identificando tamén eles agora na zona da Bretaña. O mismo que temos aquí, que empezamos a ver nós co AVE, están identificando eles na zona atlántica. A nosa vinculación Bretaña-Galicia xa dende daquela, seguramente entre o 5000 e 4000 a.C., xa era evidente. Eso non o coñecíamos. Aquí, evidentemente, tiñamos as mámoas, tiñamos os castros, algunha cova, agora temos unha parte que nos estábamos perdendo. Sigo para adiante. Ese tipo de traballos dos que lles falo son, sobre todo, déronse nos últimos 25 anos, dende finales dos anos 90, tiveron un gran pulo no que chamamos arqueoloxía urbana. A construción desaforada, que todos coñecemos, quizás non tanto aquí, pero sí na zona das Rías Baixas, a costeira, modificou totalmente a fisonomía das cidades e aldeas da costa. Claro, todos queremos vivir nunha zona bonita, preto do mar, costeira, pero os romanos tamén. Entonces, eles xa construíron as súas industrias, como as salazóns, a industria salazoneira e salineira de Vigo, e as súas casas con vistas ao mar na zona das Rías Baixas. Poño estas imaxes porque se fan unha idea do que é o noso traballo tamén, que, ao fin e ao cabo, que consiste esta charla. Poden ver aí, por exemplo, moitas compañeiras, parecemos obreiros da construcción moitas veces, pero é que é así, estamos nas obras. É un modo de vida, despois explicarei un pouco tamén por qué, e insisto no que un 45% dos arqueólogos de Galicia son mulleres. Son porcentaxes que superan moito a outras, non digo comunidades do Estado, pero incluso a outras rexións de Europa. Non sabemos moi ben a que se debe isto, podemos facernos unha idea, pero o interese da historia de moitas mulleres e a implicación nos traballos arqueolóxicos é algo mesmo que se daba nos anos 60 e 70. Cando noutras partes do Estado prácticamente non había mulleres interesadas na arqueoloxía, en Galicia sí. Bueno, pode existir múltiples explicacións, pero insisto, é algo real que está pasando. E, como contrapunto destas dúas imaxes superiores da arqueoloxía urbana, poño unha destas excavacións do AVE. Está na zona de Lugo. Perdón, na zona de Lugo, na zona de Ourense, non moi lonxe do Carballiño. Eses buratos que ven son catas arqueolóxicas previas ao trazado, donde se localizou un xacemento. Ningún arqueólogo pensaba que ali podía haber algo, non había restos visibles. E despois veremos que é o que se localizou.
Este tipo de xestión, do que xa antes deixei caer un pouco, quero comparalo a nivel europeo, porque non toda a Unión Europea, a Comunidade Económica Europea antiga, funciona do mesmo xeito para a arqueoloxía. Evidentemente, hai países nos que o seu pasado ten moita importancia. Centro Europa é un dos casos, Francia e Italia son quizáis os mellores exemplos. E quizáis no Estado español houve máis problemas con isto. Existían diferentes visións. De feito, diversos nacionalismos a principios do século XX montaron as súas teorías sobre unha diferenciación. Vese moi ben en Galicia que a xeración nós e o celtismo. Hoxe sabemos, bueno, non é 100% o que vou decir, pero sabemos que os celtas son os de Numancia, os da Meseta. E, sen embargo, aquí en Galicia non temos restos evidentes celtas. Entón, cando na xeración nós decía que Galicia, o norte e o noroeste, era diferente ao sur da peninsular, onde eran árabes ou fenicios, e aquí éramos celtas. Había un componente tamén racial no tema, pero, bueno, esa importancia que tivo Galicia, que tivo a historia de Galicia, tamén existiu noutros países. Quero traer aquí o modelo francés de xestión do patrimonio, porque é radicalmente diferente ao que estou contando que pasa en Galicia. En Francia, desde os anos 60, da Cuarta República Francesa, non recordo mal, teñen o que se chama INRA, que é un instituto de rescate de patrimonio arqueolóxico, traducción libre, que é estatal. É dicir, é o Estado francés o que ten arqueólogos. Cada vez que existe unha obra na que exista un impacto, unha estrada, pero incluso unha finca privada na que se queira construir, é o Estado quen manda os seus funcionarios. Se aparece algo, o propietario ou a administración quere destruir o xacemento ou quere seguir facendo a obra, sí que ten que costear a excavación. Pero de partida é o Estado quen xestiona o patrimonio directamente, son os seus arqueólogos. Eso pasa, en certo sentido, tamén en Italia, que superintendencias, que son como especie de arqueólogos comarcales ou provinciais nos que xestionan o patrimonio, ainda que despois as empresas privadas. Isto contraponse o que sucede na meirande parte de Europa, digámoslo así, que é un modelo inglés, o privado, que é o que sucede tamén no Estado español. As empresas de arqueoloxía compiten entre elas como un mercado libre. 14 empresas que existen en Galicia competimos por facernos coas obras. É dicir, cando un propietario quer facer un solar, pide presupuestos de quen é o arqueólogo máis barato, o que mellor lle convence, e de aí comeza a tramitación coa Dirección Xeral de Patrimonio a ver que piden. Son gases, unha excavación. Entón, non sei se entenden a diferenciación. O modelo inglés é totalmente privado. Ao final, sempre está a Dirección Xeral de Patrimonio, o Patrimonio, Heritage de Inglaterra. Pero iso conleva sempre un sesgo, que a quen defendes? O teu promotor que é o que che paga? O intereses do patrimonio? Isto a veces non quero decir que os arqueólogos non teñamos ética, pero sempre que existe ese sesgo, a veces crea complicacións. Poño este exemplo, traio un exemplo calquera do meu traballo diario. Pois estas obras, por exemplo, son unha canalización dunha liña eléctrica que non se puido facer. A vivenda non ten luz agora mesmo porque o trazado inicial atopouse cun cementerio... Hostia, tío, joder. Atopámonos cun cementerio de cabaleiros templarios do século XIII. E como antigamente eso era atrio parroquial, a día de hoxe é a calle, están enterrados no rito cristiano. Entón, temos que respetar o rito. Non podemos trasladalo dali. E aí se quedan. Non sempre sucede, pero sobre todo cando atopamos restos humanos, en contextos funerarios cristianos, sempre temos moito respeto en como tratar esas circunstancias, porque, ao fin e ao cabo, é un descanso eterno. Entendemos que se quixeran enterrar ali, na súa iglesia templaria ao lado, pois debemos ter esa diferencia con eles, que a veces é difícil de entender. Supoño que alguén dirá, bueno, pois están mortos, pois igual xa non lles importa.
pero o criterio a veces ten que ser ese. Outros exemplos para que vayan entendendo un pouco de en que consiste o noso traballo. Iso, igual algún o coñece, é o túnel de Monte Alegre. Isto é a autovía do Morrazo. Antes da súa ampliación, inaugurouse fai un ano e medio, 2 anos. Ese túnel está aí porque encima hai un castro. Inicialmente, o proxecto contemplaba a destrucción do xacemento, pero cando excavamos, démonos conta de que era un castro de primeira magnitude. Tiña pezas, tiña un concheiro, para nós unha alegría enorme. O basurero dos romanos e dos castrexos para nós é o mellor que nos pode pasar, porque realmente hai de todo. Tiña materiais púnicos, fenicios, e conseguiuse salvar o castro. Evidentemente, o custo da construcción dun túnel e o tempo que levou a facelo, e incluso da ampliación posterior, porque agora ten 2 carriles máis, a administración considerou que era necesario facelo. Preservar un castro a cambio de perder uns meses e bastantes cartos, pero preservamos un castro. Vale, non sempre pasa, pero neste caso pois puido ser así. Esta é outra obra, esta non é en Galicia, non é tampouco en España, é en Francia, é unha intervención do INRAP no trazado do futuro tren, bueno, creo que xa está en uso, do supertren este francés, que vai a 450 km por hora, pois atopáronse cunha estrutura destas en negativo, que lles decía antes, nun prado, era un prado que botaban trigo e erva, pois debaixo había unha estrutura de fai 7.000 anos. Vale. Poden ver un círculo, pero ese círculo tiña as madeiras da construcción deses anos, e os franceses tamén optaron por desviar o trazado do AVE. Noutro caso, aquí arriba, poñenos unha imaxe de arqueoloxía urbana en Vigo. En Vigo ten unha peculiaridade, que é unha cidade que ten moita pendente, entón, durante os últimos 150 anos que se converteu nunha cidade, aunque non era, pois atenuaron a pendente con moitos recheos. Entón, aquí hai 4 metros de recheo hasta chegar ás estruturas romanas. Lamentablemente, o edificio requería dunhas cimentacións tan potentes que só se puido conservar unha parte do xacemento, o resto autorizouse a súa desmontase, pero conseguimos unha documentación moi exhaustiva do que é unha factoría de Salazón romana do século I despois de Cristo. E para a posteridade queda toda esa documentación, que hoxe día incluso está publicada, para que a xente poida consultar a importancia do xacemento. En este caso, poño outro exemplo de algo intermedio. Non se conservou o xacemento visible porque a ampliación da estrada requiría, sí ou sí, o tapado das estruturas. Entón, o que fixemos foi tapalas, protexelas con as mantas de protección, que se chaman mantas geotextil e area, e quedaron debaixo da actual estrada, bueno, non vou dicir cale, pero están debaixo da estrada, se pasan por ela, pois estarán pasando por encima dun xacemento do século III de época romana. Voltando ao que decía un pouco máis atrás, hoxe en día ser arqueólogo, a verdade é que é un estilo de vida, porque estamos tan metidos no que son as obras públicas e privadas que xa formamos parte pois, como un aparellador ou como un ingeniero, somos un máis. Non é os anos 90 onde éramos prácticamente unha mosca cojonera que molestaba. Oxe, calquera obra ou a grande parte das obras conta con arqueólogo. A nivel personal, eso claro, somos poucos e temos que movernos por toda Galicia, incluso a veces imos fora da nosa comunidade autónoma, que é moi difícil por a maraña de administracións que existen, é dicir, a lei galega non ten nada que ver coa lei asturiana, por exemplo, entón é moi difícil traballar fora, pero insisto, eu traballo por toda Galicia, fago moitos kilómetros ao ano, e iso a veces implica unha conciliación familiar difícil, pero tamén é certo que os arqueólogos tamén facemos moitos días de traballo de gabinete, de laboratorio, porque, como digo aquí, a veces 3 días de traballo de campo, 3 días de excavación supoñen posteriormente na oficina. Temos que presentar moita documentación, estamos moi vigilados pola administración correspondente. Traio máis exemplos de arqueoloxía. A imaxe da esquerda
quero recordar que en Santiago de Compostela unhas obras de canalización, poden ver que son unhas obras relativamente menores, unha pequena gavia na rúa, pois dentro desa gavia había o que ven arriba, esas estruturas que supoñemos que son da antiga muralla de Santiago, creo que do século XI, de Cresconio, cortadas por unha tubería dos anos 60. Non? A legislación española, como dixen antes, chegou tarde, nos anos 80, nos anos 60 e 70 en Galicia canalizáronse subterráneamente moitas poboacións atraídas de auga, eso supuso unha destrucción do subsolo moi potente. Se a legislación española fora como a francesa dos anos 60 e 70, hoxe en día teríamos o patrimonio moito mellor conservado. E aquí abaixo poño unha imaxe, esta é unha excavación, fai uns anos, pero eu era o director, ese é un túmulo, ese é unha mámoa que estaba tapada por unha escombrera. Descubrímola porque o trazado do AVE iba a pasar por aí, ao final desviámoslo lixeiramente, pero, claro, esa escombrera, como a mámoa non se coñecía, é unha mámoa grande, ten unha coraza, apareceu un enxoval de puntas de flecha moi potente, de sílex. O Concello autorizara a escombreira encima da mámoa. É dicir, se o patrimonio non se coñece, se os arqueólogos non pasamos por ali, o que creamos é baldíos de coñecemento. Porque 18.000 xacementos que hai en Galicia, como decía antes, dan para moitos xacementos por kilómetro. A presencia dos arqueólogos, claro, poden pensar, bueno, estás interesado en eso, sí, pero a verdade é que encontramos moitos xacementos en Galicia que excavar. Bueno, esta é unha imaxe dos compañeros ingleses, eles sempre teñen a manía de prohibir entrar nos xacementos, poñen señales de non accedan aos xacementos, porque, bueno, son zonas de obra. A min gustame que a xente veña, cando se poida, a ver o que facemos, porque o mesmo que estou facendo aquí, explicándoles en que consiste, se o puidera facer nunha excavación, seguro que o entendían incluso moito mellor. Estas fotos que poño aquí, así un pouco a vuela pluma, son algunhas intervencións dos últimos anos que dirixen eu. Nesta de arriba de todo, poden ver esa vía romana número 20, o paso por Brandomil, por Zas, cerca na Costa da Morte. Esa pequena cata, que, bueno, como ven, ten unha profundidade mínima, e poden ver que caralá continúa o camiño. Ese camiño estivo en uso ata os anos 80. Empregouse a vía romana, realmente, hasta fai 40 anos. Despois o camiño quedou en desuso porque, bueno, xa non existían comunicacións mellores. Ao fin e ao cabo, eso tamén permitiu conservar seguramente a vía, pero para este ano temos un proxecto de musealización do camiño empedrado, que igual non o vís tamén na foto, pero ten 4,20 metros de anchura, o sea, máis que algunha estrada de hoxe en día, e a man dereita teñen acera e cuneta. Unha vía romana conservada, vamos, se isto aparecera en Italia ninguén lle sorprendería, pero na Costa da Morte, pois a verdade que foi unha sorpresa. Aquí no centro ven un compañeiro excavando, pois tamén era unha pequena obra, unha canalización, unha gavia de 50 centímetros de profundidade. Estaba o arqueólogo facendo a súa labor, detectamos algo que poden ver aquí arriba, nesta foto de aquí arriba, que é un enterramento. Realmente non había moito material vinculado porque nos primeiros enterramentos de inhumación, é dicir, os romanos, hasta que adoptaron o cristianismo, utilizaban sobre todo a incineración, queimaban e enterraban. Coa chegada do cristianismo púxose de moda a inhumación, a veces con axuar, monedas ou cerámicas, e a veces simple, como isto, unha fosa. Os especialistas antropólogos pensan que é unha muller pola pelvis, ten unha pelvis bastante ancha, ten un mentón bastante apuntado tamén, pero, bueno, é unha tumba do século IV, ao lado dunha igrexa, non era técnicamente un xacemento arqueolóxico, pero, bueno, ao estar a igrexa, mandarnos estar ali, a parte desta apareceron outras 4, pero esta creo que é bastante significativa do que é a nosa labor. Lamentablemente, non sei se fican, pero perdeu os pés, non podíamos facer, non chegamos a tempo, porque estaba un pouco inclinada.
pero conseguimos salvar os restos. Desviamos lixeiramente a zanja, a gavia, puxemos area ao textil, e ainda que non sabemos se era un enterramento polo rito cristiano, sospeitamos que sí, estar inhumada, permaneceu tamén no sitio, como no outro caso que lle explicaba. E as dúas fotos de abaixo, estas xa teñen algúns anos máis, creo que recordar que é 2013, tamén foron unhas obras de humanización nunha rúa en Baiona, ao lado da igrexa de Santa Liberata, e atopámonos cun cementerio. Non se esperaba, non había memoria visual, evidentemente, nin oral de que ali existira, pero retiramos unha cantidad insente de osos. A foto que ven deste lado de aquí ven todo moi mezclado porque era un osario, vale? Pero chamo a atención porque foi algo moi chamativo para nós, porque identificamos que moitos dos enterramentos, das inhumacións, eran de fortuna, estaban depositados uns encima de outros, e aparte tiñan unhas marcas nas costillas, nas costelas, negras. En que nos ven aí excavando de manga curta, tivemos que pasar a excavar con trases NBQ porque morreron da peste negra. Para nós supuso tamén moitas dificultades, pero, bueno, o traballo de arqueólogo a veces conleva tamén ese tipo de cousas, ter unha higiene e ter un tipo de traballo pois moi peculiar, porque non sei se o saben, pero certas bacterias como a brucelose ou mesmo a peste bubónica poden permanecer nos osos durante moitos séculos. Entón, se encontran algún oso tirado, recoméndolles que non o toquen, non digo de pasarlo pola boca, pero, bueno, teñan cuidado porque a veces a xente non ten a precaución suficiente, é perigoso. Como digo, o noso traballo, ao fin e ao cabo, o que consiste en identificar restos e, cando é necesario, documentalos previa a súa destrucción, porque a veces non temos máis opción que destruílos. Pero sempre dando conta, registrando, debusando. Hoxe en día temos drones, temos estacións GPS, o noso traballo é moito máis fácil, pero consiste sempre na documentación do que hai ou que non hai, porque a veces estamos actuando en intervencións, en obras lineais, onde non hai nada, pero nós documentamos igual tipos de terra, formacións dunares, vou poñer algunha foto. Por iso trouxen aquí esta en concreto, que é na Praia da Lanzada, seguro que a conocen, ao fondo vese a ermita, nunha serie de condicionamentos que se querían facer, fixemos 39 catas arqueolóxicas, das cales creo que recordar que 12 deron positivo. Cousas como esta, non sei se o ven, pero son unhas fosas, outra vez estruturas en negativo, non todos son muros. Isto é un silo castreso que datamos por carbono 14 no século III a.C., é a datación máis antiga do xacemento ata o día de hoxe. A outra fosa que ven un pouco máis arriba, máis rectangular, non tiña datación, pero tamén é unha fosa de época castresa, ou, bueno, igual comercio púnico, había alguna peza curiosa. E aquí traolles o que é o meu día a día, basicamente, que é un perfil arqueolóxico. Como lles decía, a veces temos que actuar en zonas onde non existen restos, pero nós documentamos igual. Se ven eses colores que están un pouco exagerados, porque solemos acostumamos a humedecer a terra para poder ver ben as súas características, e o que ven arriba de todo, a duna gris, é a formación da Lanzada desde o século XIII hasta a actualidade. Está lixeiramente decapada porque, evidentemente, hai un tránsito actual. A duna intermedia ten unha especie de capa máis clariña no medio. A duna marrón intermedia é a formación de dunas de época tardo-romana, séculos IV ou VI, tiña materiais romanos, tiña moedas incluso, que é moi curiosa porque igual a xente non o sabe, pero nesa época, de finais do Imperio Romano, produciuse o que se chama a caída do óptimo climático, é dicir, un cambio tan radical na climatoloxía que modificou non só o perfil costeiro, sino que cubriu de area moitos xacementos romanos do noroeste, en Galicia, moitos deles, que para nós, ao contrario de ser un hándicap, algo que nos provoca que quitemos metros e metros de area, conservou moi ben os xacementos costeiros romanos de Galicia. E, por último, o que ven abaixo, esa terra negra, evidentemente é o máis antigo, é o xacemento castreso, o galaico romano,
que vai do século IV a.C. ao terceiro despois. Este tipo de documentación, de registro arqueolóxico, insisto, é o que acostumamos a facer no noso día a día. Toda esa documentación trascende de nós, pasa a Xunta de Galicia, de cara ao futuro a xente pode consultar onde están non só os restos arqueolóxicos, senón que tipo de terras, que tipo de sustratos existen en cada sitio. Finalmente, xa para non aburrirlos máis, quería facer unha pequena reflexión sobre o que decía antes, que é o estilo de vida dos arqueólogos. Realmente nós sufrimos moitos avatares do que as obras civiles, digamos, non? Despois de Cataluña, fomos a segunda comunidade do Estado en ter un convenio colectivo que nos permitiu ter un pouco máis de estabilidade laboral. Renovámoslo no 2015 e agora estamos discutindo un terceiro, que é algo prácticamente inédito, incluso en Europa, non? Que quero dicir con isto que realmente os arqueólogos, eu teño a sorte de traballar de continuo nunha empresa, pero temos unha gran inestabilidade laboral, porque evidentemente as crisis, sexan da construción, sexan pandémicas, levan a que as empresas non poidan manter a súa plantilla. Normalmente son empresas pequenas, 5 ou 6 traballadores, que cando necesitamos máis tiramos dunha bolsa de traballo de arqueólogos normalmente máis novos que están un pouco en precario, digamos, non? Poden entender isto en comparación con outras profesións nas que sucede o mismo. Realmente é unha pena de que moitos compañeiros tiveron que deixar a profesión, porque un arqueólogo, a verdad, que a nosa formación nos permite ter uns coñecementos e ter unhas capacidades de traballo a veces específicas. Por exemplo, aquí ven a 2 compañeiros, hoxe en día son doutores, dan clase nas universidades fora de Galicia, aquí non tiñan sitio, están documentando un petroglifo en Antas de Ulla. E de noite, eran as 2 da mañán, luz artificial, un traballo moi complexo, tanto de identificación dos petroglifos como de calco, facemos calcos con papel de plástico. E aquí a esquerda ven unha compañeira no Castelo de Monterrey con -7 grados en xaneiro, nunha situación, a verdad, bastante difícil. O Castelo de Monterrey hoxe en día é un parador. Tiña ganas de poñer esta foto para que vexan como é o traballo diario, maquinaria, obras civiles, construción. Que está pasando na actualidade? Realmente, despois do que parecía a pandemia, hai unha recuperación moi grande de traballo arqueolóxico. Levamos 2 anos por encima das 1000 intervencións autorizadas en Galicia, que é un bo número, pero o noso porcentaxe, o noso número de profesionais que coñecemos no sindicato baixou a 75. Somos 75 arqueólogos traballando profesionalmente en Galicia, o que é un número moi reducido, porque, como decía antes, por exemplo, en Francia son 4.200 traballando no INRAP, e en Inglaterra máis de 5.000. Deses 5.000, parece ser que hai un 10% que son arqueólogos españois que emigraron fai 10 anos coa primeira crise da construción e que, dado as súas capacidades de formación, remataron traballando en Inglaterra con unha estabilidade moi grande. É dicir, a arqueoloxía profesional, tanto en Galicia como no Estado español, ten unha aceptación a nivel europeo por tipo de traballo, por tipo de formación. Evidentemente, todo isto que lles acabo de explicar non ten nada que ver co que se esperaban que era un arqueólogo, tipo Indiana Jones, tipo excavacións en Egipto con pincel. Aquí en Galicia o pincel máis ben pouco. Como puderon ver en Zoñán, traballamos macizo con pedra e bellota, porque a potencia edáfica da terra nos impide traballar con pincel máis ben sacho. Con todo o dito, espero non ter presentado un panorama demasiado negro do que somos os arqueólogos. Nós seguimos pensando que a arqueoloxía é algo que Galicia non se pode permitir despreciar, porque recordemos que dos 3 sitios máis visitados de Galicia, o primeiro é a Catedral de Santiago, que é un xacemento arqueolóxico, antes que nada. O segundo creo que agora é as Catedrais, a Praia das Catedrais, que, hai que ver se é un xacemento arqueolóxico ou non, porque algo hai. E o terceiro é o Castro de Santa Tegra.
É dicir, a nós non nos gusta presentarnos como fomentadores do turismo, porque o noso traballo non é atraer o turismo. O noso traballo é proteger o patrimonio. E axudar a que a xente entenda pois, que ese patrimonio non o conservamos porque vai a vir máis xente a Santiago, por exemplo, senón que temos que conservar porque é un acervo cultural, porque os nosos devanceiros o conservaron, porque de cara ao futuro, como pobo, como entidade galegofalante, temos a nosa propia idiosincrasia, a nosa propia historia, e o patrimonio é unha parte moi importante desa idiosincrasia, como, por exemplo, entendían os galeguistas de principios do século. Non? E por eso, teño que decir que foi unha honra estar aquí para presentarvos que consiste ser arqueólogo, que moitas gracias por escoitarme e que cando queiran vería falar outra cosa, porque me encanta falar da miña profesión. Moitas gracias. Cuestións, preguntas, por favor. Digno, la humildad debe de ser ante todo. Me ha encantado tu conferencia y me ha despertado muchas inquietudes. Me permito contar un poco para llegar a nuestro tema. Allá por el año 80, un compañero que había hecho historia en arqueología, fue la primera vez que le oí las palabras de arqueología urbana en la Junta de Madrid. Y me llevó a varias visitas. A lo largo de mi vida profesional como forestador, pues tuve varios contactos con unos satisfactorios y otros menos satisfactorios. Y ahí se despierta una gran preocupación que creo que no es culpa del profesor, creo que es culpa de la administración patrimonio de Galicia, posiblemente patrimonio de España o patrimonio del mundo. Yo entiendo que hay que proteger la historia, pero no todo es protegido. Y quizá por eso estas últimas afirmaciones estudias de la duda de por qué los ciudadanos, en fin, nos veían. Los profesionales, en términos generales, cariñosos, nos vemos bien, porque estamos viendo el patrimonio de otros. Hace unas semanas, haber tuvo ocasión de intervenir una obra aquí, rápidamente resolvió el problema que tenía. No sabe mucho que había visto aquello, pero bueno, encontramos un hueso de algún momento. Pero fue otra experiencia que costó mucho dinero al Consejo, la maravillosa Teo. Había que hacer una canalización de alcantarillado para eliminar una estación de bombeo que tenía el Consejo. Y entonces, después de pasar la vía rápida de hacia el futuro de la Barista, pues hicimos un sondeo por un camino. No hubo ninguna oposición por parte, además, indicado por el Consejo, porque se buscaba la solución, por eso relaciono la arqueología con la solución económica, de dejar de bombear una gran cantidad de... Hicimos unos sondeos y el camino hacía una pequeña loma, lo cual nos obligaba a pasar la tubería a 6 metros, bueno, en un punto 5 y pico metros de profundidad. Granito puro. Pues dijimos, bueno, pues mandamos el proyecto patrimonio, porque el proyecto casa. Estaba en ese ámbito de cautela. 200 metros, los 200 metros estaban antes del camino. Pero bueno, unos decían que había. Yo digo, ¿qué cautela tiene cuando tengo un terreno granítico, además granito gris, verdaderamente bueno? No hay ningún asentamiento, por lo menos en Horacio,
en el mundo que se asiente a 4 metros de altura. Bueno, consecuencias. Decisión, intervenciones, reuniones, no sirve. Bueno, la sociedad no salió beneficiada. No sé de quién sabe, no sé mucho. Pero yo creo que muchas veces los profesionales y las empresas de la construcción huyen de tapar rápido o de hacer rápido y, en fin, ¿por qué? Porque no se busca muchas veces solución. No sé si por los profesionales o por la administración. No se busca solución. Esto a lo mejor es un interrogante que da lugar a otra conferencia. Sí. Bueno, usted tiene toda la razón del mundo. De hecho, nosotros habitualmente tenemos que llevarnos bien con la administración. Nos debemos a ellos, colaboramos, somos compañeros y tal. Pero es cierto que la administración, la Dirección Nacional de Patrimonio es lentísima. Y aparte tiene otros hándicaps que no todos son funcionarios, sino que son personal laboral. Y esa gente no tiene capacidad inspectora, es decir, no tiene capacidad de decisión en obra. Entonces pasa lo que usted dice, que muchas veces se ralentiza. Ya no es que la obra no se pueda hacer, sino que se pierden meses cuando la solución era fácil. Sí que es cierto que a veces los ámbitos de protección, por ejemplo, de un Castro, cuando se ponían genéricamente, a veces entraban en cuencas de ríos profundos que no tenían ningún tipo de sentido, pero estaba así marcado. Entonces la administración y nosotros estamos, no voy a decir atados, pero sí que nos debemos a una legislación. Es decir, si un plan SERAL dice que esa zona está cautelada patrimonialmente, quitarlo es muy difícil, porque es una figura de planeamiento que ha pasado todos los trámites, que incluso ha sido publicado en DOGA. Vale. Eso se ha querido un poco matizar con una serie de prospecciones que hemos realizado en los últimos años para el Plan Básico Autonómico, que igual todos conocen, donde se ha fijado mucho mejor los ámbitos de cautela. Es decir, si hay un castro que está entre dos ríos muy profundos, evidentemente el fondo del río no puede pertenecer al ámbito de cautela del castro. ¿Qué pasa? Que, y creo que lo dije al principio, se han venido marcando una serie de límites visuales, sobre todo a raíz del Camino de Santiago, que son territorios históricos. Tú, si quieres hacer una obra de cierto impacto, como un parque eólico, en un territorio histórico del Camino de Santiago, lo tienes muy fastidiado. Porque si tú tienes un aerogenerador de 104 metros de altura que se ve a kilómetros y el Camino de Santiago pasa por el medio del valle, eso, el impacto visual, la Xunta lo entiende de manera muy taxativa. Y digo esto porque es algo que está teniendo muchísimos problemas. Vemos que hay muchas protestas contra los parques eólicos últimamente. Y curiosamente la gente que antes era pues, poco proclive, digamos, al patrimonio, ahora se agarran como clavos ardiendo a Camino de Santiago. No pongan el parque eólico ahí. Entonces, a nosotros tampoco nos parece bien que se cambie de ese criterio de un sitio a otro. Sí, no voy a negar que a veces el exceso de celo de la administración pueda perjudicar a muchos propietarios. Eso sin duda. También es cierto, y no lo dije, porque, bueno, lo estoy poniendo algunas imágenes porque por algún motivo no han salido en el PowerPoint. Y creo que la cerámica moderna le interesa aquí a muchos. Iba a decir que si usted es un propietario y se ve afectado porque tiene un yacimiento arqueológico y tiene que intervenir en él, la Xunta le indemniza. Todos los años hay una serie de ayudas económicas cuando el afectado se ve perjudicado por la existencia de patrimonio. Porque al fin y al cabo, aunque usted tenga un yacimiento en su propiedad, el yacimiento es dominio público. Entonces, tiene derecho a una compensación por eso. Y sé que eso a veces pues, la gente no lo sabe, pero es así. Pero sí, el patrimonio es problemático a veces y compatibilizar no es fácil. ¿Perdón? Un aspecto de más. Un turista, un viajero, llega a Mondoñedo, de unos cartelitos que ponen ruta del menú. Y uno se acerca hasta la Fraga Baker, buscando un menú. Se queda en tantos meniles naturales
que uno no sabe cuál es. Y por casualidad tiene la posibilidad de preguntar aquí en las oficinas del parque eólico a una señora que salía de hay por aquí un menú, porque hay unas señales Sí. en el camino, unas señales de madera que ponen menú, la flecha, metal, que va indicando hacia dónde llega, dónde sale. Pero ves menús metálicos con asas que giran, pero no ves el menú. Entonces me preguntas a la señora del edificio, hombre, pero eso no sabe la cantidad de gente que viene y me pregunta. Digo, pues yo soy yo solo. Bien. Perdón. Eso está pendiente de rematar esa negociación. La pandemia afectamos a todos. No, espera, puedo empezar. O punto donde está un La alcaldesa de Montoñedo, la alcaldesa, fue notificada el mismo día, la misma ahí tarde. están los paneles en el centro del concello para colocar. Pero es que pasaron 2 años y medio. Bueno, Te van a envejecer, pienso que no. es una buena. Y el siguiente es que se extiende por la otra vertiente, camino de una mano, que también hay una señal. Pero puedes hacer kilómetros de mano. Pues, pero eso que está contando a veces no tiene que ver con nosotros. Es decir, No. Ya dije que era marketing administrativo. a veces se confunde al arqueólogo con un técnico de turismo. Porque es verdad que muchos arqueólogos hemos acabado o han acabado como técnicos de turismo. Pero Y no fue para aprovechar sí. que tenemos a la autoridad competente y al profesional competente. Yo le digo que si tengo que poner un cartel de una mamo es porque la mamo está allí. No hay duda. De hecho, no se pone mucho. No se pone mucho porque o existe un dolmen con grabados o... Pero nosotros esto queda así. Pero viene un señor de búsqueda y da el paseo en un palacio tan hermoso, no sé, hermosísimo, como que es la Tagabella. Y que están 2 aspectos arqueológicos que ahora nos ocupan, que no estén por lo menos. Se gasta dinero que no se sabe dónde. Sí. No se gasta. Yo lo entiendo. Mire, de los 18.000 yacimientos que hay en Galicia, 9.500 son mamas, 4.700 y pico son castros, más de uno por parroquia, casi 4.000 petroglifos, 800 villas o yacimientos romanos. A veces la gente me pregunta, o cuando pasa algo, ¿no? Pues se destruye una mamua porque no se sabía que estaba ahí. Y siempre se argumenta ante el juez, esto acaba en lo penal. Es que no, el asunto no lo tenía un cartel. ¿Cómo vamos a tener un cartel en cada mamua? Si además el 95% de los túmulos de este país están en dominio privado, tienen un propietario. Es verdad que en la zona de Pontevedra, como hay Mancomún, montes de Mancomún, pues ahí conseguimos hacer reservas arqueológicas, ¿no? Pues aquí no se puede plantar eucalipto, Ence no vayas por ahí, ¿qué tal? Eso se puede hacer, pero el derecho del propietario sobre su terreno acaba mientras se respete el yacimiento, pero el propietario es uno. Pues eso a veces, yo lo entiendo. El castro de San Cibrán de Las, que ahora está todo expropiado, pero en su momento pertenecía a los concellos. Tú podías ver el de uno, pero no el de... Hay una casuística a veces difícil, ¿no? Y la expropiación tampoco es el camino, porque lo que haces es cabrear a muchos. Obviamente, Isabel, por exemplo, non cousiña. Evidentemente. As bandas, ou é a foto que desvirtúa a foto, ou é un tono coberto? Azul cobalto e morado. Morado? Sí. Entonces desvirtúa. Unha cerámica sevillana da Horta do Cura de Retoral de San Bartolomé de Pontevedra que datamos sobre o 1490. Sí, porque hai pezas monadas tamén. Sí. Sí. No, pero esta non ten vidriado, perdón, é un tema un pouco técnico, falamos de cerámica. Esa peza cerámica é moi espectacular porque a cerámica andalusí empezaron a fabricar, sobre todo na zona de Málaga, bueno, ainda non era zona cristiana, entón escribían letras do Corán, alafias, no borde. Cando empezaron a fabricalas en Sevilla, que xa era zona cristiana, do reino,
non sabían como eran as letras árabes. Entón, intentaban imitalas. E son esas alafis azuis que ven. Esta é unha peza moi espectacular. Aquí en Curioso, incluso apareceu algúns arquivos de cerámica norteamericana. De cerámica? Norteamericana, de período abasí, Sí. que é moi curioso, con algunos comerciales que no prato 14 tamén. Sí. Pero de Carlos abaixo, Sevilla, a zona de Sí, vamos a ver, este é outro aspecto que igual tamén tiña que ter comentado, pero bueno, os arqueólogos, hoxe en día, escapamos cousas do século XX. A salazonera de Masó, en Bueu, tivo unha excavación arqueolóxica. Fai 30 anos, a ningún arqueólogo se ocurriría estudiar cerámica de época moderna. Bueno, os chinos sí, porque tiñan a dinastía Ming. Este é a nosa dinastía Ming, que se ve la policromía, que ten un nombre en inglés, ou parcialmente en inglés, porque son os americanos os que lle dan nome, porque aquí non estudiáramos hasta fai 15 anos. Pero hoxe en día facemos estudios de cerámica moderna, contemporánea, cerámica de Buño, cerámica de Bundibós. Foi espoliada esta sociedade, hoxe estamos xa no grupo de cousas. Eu sei, recentemente, que o historiador da os ladrillos que apareceron, eran todos ingleses. E incluso os artífices, as peciñas que sacaban no forno os platos, viñen todos con iniciales de familias inglesas para representar. Iso damos un valor de contexto histórico da relación un señor que tiña un total ultramar por aquí en Italia. Sí. Pois perdeu prácticamente todo. De feito, eso foi Sargadelos é unha gran perda, porque, ainda que inicialmente foi unha fábrica de armas, trouxo os técnicos para elaborar a súa louza de Stanfordshire, que era unha fábrica de louza inglesa máis coñecida, e que despois a cerámica Pigman de Sevilla, da Cartuja, lamentablemente desaparecida baixo a Expo 92, tamén copiaba de Sargadelos, porque Sargadelos era, digamos, a nivel constructivo da peza, era un número 1 europeo, sin dúbida. Hoxe en día, para nós, a cerámica de Sargadelos, da primeira época de Sargadelos, século XIX hasta 1874, creo recordar, para nós ten un valor diagnóstico fundamental. A xente pode decir, bueno, pois teño un plato de Sargadelos, eu quero que miren en internet canto vale un plato de Sargadelos entero. Esa tradición que é tan espectacular. E un señor que importaba, pero importaba non só planchas para la conseguía, papel, diseños, e ao mesmo tempo crees incluso pezas de negocio. Aquí creo que a industria de Xeira, todos os restaurantes, yo no conocía. Esa relación ultramar galega era de aquí, realmente de aquí. Pasou prácticamente de ser unha parte sábado e pesca, pero todo eso estuvo a punto de callar, de florecer. Hostia de Xulio está na Xulio. Por desgracia está aí. Bueno, vindo con todo isto, quero, por exemplo, as nosas últimas investigacións están tendo moito que ver, por exemplo, coa Segunda Guerra Mundial, tema do Wolfram, presencia alemana en Galicia, que foi moito máis intensa do que pensamos. Sempre conto a anécdota, quizás do chave máis raro que viví na miña vida, foi en Vigo, demolendo unhas casas, porque iban a ampliar unha calle, porque en Vigo son moito de ampliar calles e poñer luces. Entonces, derrubaron unhas casas que levaban 70 anos en ruínas, e debaixo delas había unha tasea de pedra, e sobre ela unha colección inmensa de botóns. Botóns de... ningún de plástico, todos eran de nácar, metálicos. Pois había un que chamaba a atención, porque tiña un color peculiar. Entón, limpando, era un botón do servicio de telecomunicacións da Kriegsmarine, o esvástica nazi. Vale, eso, a verdad que cando ves eso, congela checha a sangre no momento. Eso que non era tampouco grande, pero bueno. Pois tivemos que rastresar. Somos arqueólogos, pero rastresamos o botón hasta unha fábrica de Múnich que se chamaba Assmann, que era dun señor que se chamaba Hugo Boss, que fabricaba os uniformes para a Kriegsmarine. Hugo Boss, conocido... Bueno, pois esa casa, ao final, nos arquivos, xente que nos dixo, fora un burdel.
nos anos 30 e 40. Entón empezamos un pouco a elucurar en que como acabara esa colección de botóns, entre eles un da Cries Marine, aí. Tirando do fío, tivemos que buscar moita información, pedimos incluso libros a Alemania, que se pedides un libro a Alemania sobre Segunda Guerra Mundial, todos veñen cas esvásticas tachadas, porque non poden exportalos, por cal tivemos que devolverlos. Pero o que nos levou a unha investigación bastante peculiar. De feito, hai varios libros escritos sobre os nazis en Vigo a raíz do descubrimento dese botón. Dunha cousa que encontra un arqueólogo de algo que non era realmente algo arqueolóxico, como era a casa dos anos 30, como se crea toda unha historia, como acaban facendo libros, algún día farán a película, non sei, un xogo para Play, pero algo farán. Entón, estamos metidos efectivamente xa en todos os ámbitos, calquer día escavamos unha feira, escavamos o que faga falta. Falando de botón, a ver, encontrou un botón da banda de música, que fixo eu caso en Cumaras. Os cascos, encontrei un botón da banda de música. Pero a miña pregunta é como que solo facer a ver, creo que vai a ver. Que era o que decís? Van de ser recuerdo. Esa parte, ese tratamiento que hay en Non ten data. ¿Eh? Non ten data. No ten data aí. Non, eso procedería mellor mañá. Vale, perdón. Non quere desvelar o segredo. Non ten data. Pero mañá podemos falar máis en detalle, porque aparte que hoxe estamos con outro... No, bueno, o que me pregunten. Non sei se alguma cousa máis, alguma cuestión máis relacionada realmente con él. Mañá falamos da tua veciña, pero pregunta mañá. As 5 da tarde. Sí, señor. Bueno, as 5 mellor non falamos da tua veciña, pero dentro do pechiño despois, sí. Sí, o dos mortos atopar un morto, a mí personalmente non é que me guste moito ter que escavalo, porque sempre intentas preguntarlle algo, non? Ti quen eres, que fas aquí, como acabaches aquí. Bueno, personalmente prefiro calquera outro tipo de excavación que non haxa mortos. Sobre todo os da Guerra Civil, por exemplo, cando hai familiares, cando topas os restos, pois sabes que aparece un casquillo de bala do calibre 9 largo, todos sabemos cal é o único corpo que utilizaba un calibre 9 largo no mundo, ou un tiro pola espalda. Os arqueólogos temos que enfrentarnos a veces con cousas que non todo o mundo é capaz. Hai xente, compañeiros que non soportan esa presión nas forzas da Guerra Civil. Os mortos a veces falan. Non sei se hai alguna pregunta. Se hai unha pregunta desde o chat, non se pasaron nada. Non. Bueno. Pois creo que podemos dar por terminada a sesión. Moitísimas gracias pola intervención. Unha sesión moi boa de todo isto. Mañá pola mañá, ás 11:30 na Fontevella, que está interesado en que lle contamos un pouquinho do que montamos ali. E despois eso xa de visita libre, xa quedará a partir do domingo, incluso mañá, despois de que se fagan as visitas, xa queda aberto, e o está dicindo o jefe, entón non hai nada máis que decir, e pola tarde ás 5 no salón de plenos, falaremos un poquinho de mañana. Un poquinho o que se terce. Moitas gracias. Sí. Vale. Bueno, non sei se como nada. Non te preocupes. Pásame o teléfono. Mando fotos que teño eu. Queres, non? Sí. Joder, non conocía... Aquí temos arañas un balado, Precisas non sorprendido. Hai pezas que realmente me estás falando que a mí non sorprende. a ver, que son non é unha época de Isabela Polígono.
Claro, finales sobre todo se tengan aí. Finales do 15 e aos 16. Non vai moito máis arriba, depois xa entran outros modelos, imitacións de cerámica de porcelana china que se trasladan ás calaveras. famosa. Sí, aí xa, eso deixa xesto. Era unha cerámica que xa se conxeraba con sempre, anda moi rápido. Eu sei algo desta cerámica, pero non te sabes de cada vez. No, pero de eso é un tema que a mí me parece apasionante, precisamente polo tremendamente tremendamente fácil, sobre todo nos centros urbanos, salga das ofertas. Xa, caeu falado, falado da catedral, pasas por ali agora, non vai a esperar, Pero entonces aí igual está pasando a lo Mondoñedo algún tipo de recepción de materiais que non non sei, para mí é que, en serio, aseguro que é fascinante, a cantidad e a calidad. Cantidad e calidad, porque o que chamabas tú un de ferro, este gris popular europeo, toneladas. Eu me deixas volado. Entonces, para mí, realmente fascinante, non sei como máis. Eu tiña un amigo que xo estruturado sobre mayólicas. Ostras, non se llama Luisa. Claro. Que non se llama Luisa?